Grupo Parlamentario Popular, señor Puig. Ben, moitas gracias, señor presidente. Señorías, como vostedes saben, nos rexeitamos hai pouco, cando entrou na Cámara o orzamento, as emendas á totalidade. E fixémolo, entre outras cousas, entre outros motivos, porque, como dixemos daquela, entendíamos que ao rexeitar os orzamentos, Galicia se paraba. E, polo tanto, rexeitamos as emendas á totalidade. Hoxe iniciamos e votaremos os orzamentos de Galicia e creo que esta é unha noticia significativa. Xusto cando 183 concellos están sin orzamentos, o cal vai a ter moitas consecuencias para os seus cidadáns. Hoxe aprobamos uns orzamentos que o Goberno remitiu as 2 semanas da investidura a esta Cámara e, certamente, hoxe os aprobamos despois dun traballo parlamentario intenso. E a aprobación dos orzamentos hoxe vai ser unha mostra da estabilidade política. Certamente ten moito que ver e consecuencia dos resultados electorais de hai 4 meses, pero tamén, como acabo de dicir, do traballo do Goberno e o conselleiro ao traer á Cámara estes orzamentos e, por suposto, dos grupos parlamentarios, dando unha imaxe, por certo, de absoluta normalidade institucional. Hoxe, cando vemos noutras comunidades autónomas que se trata de rachar xa non coa normalidade institucional, sino coas normas constitucionais en sí mesmas, cando aquí algún grupo fala que aplicar a lei e respectar a xustiza é autoritarismo, en cambio non o é intentar impoñer a outros a súa vontade á marxe do que estableza a lei, pois creo que sí é digno de salientar que hoxe estamos nun momento de máxima normalidade. Algúns dos portavoces da oposición, nomeadamente a señora Pontón, en boa medida tamén o señor Sánchez, aproveitaron este discurso en vez de para falar dos orzamentos para falar das cousas da actualidade. Tivo tan mala sorte a señora Pontón que mentras pedía que se abrira un expediente a Fenosa, o señor conselleiro de Industria estaba informando que se van a abrir expedientes a todas as compañías eléctricas, se van a exixir as indemnizacións aos usuarios, as consellerías, todas elas, Educación, Agricultura, Sanidade, Mar, etc., están traballando para repoñer, avaliar e repoñer os danos que fixo o temporal. E certamente o presidente comentoume agora mesmo que leva toda a fin de semana falando constantemente a Xunta coas suministradoras, coa rede eléctrica, el personalmente co ministro de Enerxía. Polo tanto, queda aí esa nova da actualidade e, xa que estamos no Parlamento, eu tamén salientaría outra nova da actualidade. Eu creo que é a primeira vez neste debate que o que se supón que lidera a oposición mayoritaria ao Goberno non intervén neste debate. Sería moi chamativo que, por exemplo, o señor Feijóo, cando accedeu á presidencia do partido, non debatise co conselleiro de Facenda as súas propostas para Galicia. Isto é o normal, como fixo o Bloque Nacionalista Galego ou como fai o Grupo Socialista. Sin embargo, nas Mareas hai unha coralidade, unha pluralidade que posiblemente leva a que o principal grupo da oposición non interveña neste debate a través do seu líder. Eu simplemente constato a novidade porque, como se estamos a falar de política nova, esta tamén é unha innovación. Nos debates que mantivemos a raíz da entrada no Parlamento deste documento que hoxe votaremos, tamén xustificamos que non eran axeitadas desde o noso punto de vista as alternativas que propoñía a oposición. Púxose reiteradas veces tamén polo grupo principal da oposición que tiñamos menos gasto que no 2009 cando o PIB vamos a igualalo ao ano 2009. No debate de admisión, eu xa dixen que iso era falso, porque naquel ano a execución, se excluíamos as transferencias do Estado ás comunidades, ás administracións locais, e lle sumábamos os 1.600 de liquidacións negativas, daba un gasto de 7.787 millóns,
con 600 millóns de endebedamento, cando estes son 300 millóns os que levan. 6.700 millóns de euros de ingresos correntes había no ano 2009, 8.700 van incluídos nos orzamentos do ano 2017. E, insisto, con 300 menos de endebedamento adicional. E, ademais, incorporando liquidacións positivas moderadas. De feito, algún grupo da oposición mesmo intentou que subísemos as liquidacións positivas incorporadas ao orzamento, fronte aos 1.600 millóns de euros negativos que estamos todavía debendo a conta do ano 2009. Non se viu vir a crise, chamábase unha desaceleración. No debate en comisión, este argumento deu ser convincente, se me falou do ano 2008. Naquel ano foron 10.960 millóns os de gasto non financeiro, que restados os 830 as corporacións locais e os 573 de liquidacións negativas, que aínda seguimos a deber, dan lugar a 9.500 millóns. É dicir, un pouco máis do que hai este ano. Efectivamente, ese ano gastou a Xunta un pouco máis que o deste ano, pero sin esquecer que estábamos no pico da burbulla, sin esquecer que tras o 2008 veu o 2009, mentres que aquí, tras o 2016, cun crecemento do 3,2, va vir un ano no que esperamos crecer por riba do 2,5, e que, certamente, hoxe todavía notamos os efectos da crise na recadación de algúns tributos. Basta con ollar como evoluciona a recadación do IBE como consecuencia de que se está a incrementar o consumo, e mentras a recadación de sociedades, porque as empresas están compensando as perdas que a crise deixou nos seus balances, sigue a fraquear e, polo tanto, aporta menos recursos ao conxunto das administracións públicas. Polo tanto, estamos cuns orzamentos semellantes e iso tamén quero salientalo cando se ven aquí a decir que temos desmantelado o país, que temos desmantelado a agricultura, o urbano, o medio ambiente, etcétera, etcétera. Precisamente, a persona que interviu, naquel momento que exercía de portavoz, a señora Díaz, nesta Cámara, polo grupo que hoxe é o principal da oposición, no debate dos orzamentos, señora Pontón, dixo, a vostede que lle gusta tanto os de Llaví e os días da marmota, dixo algo así como que o goberno estaba morto, que basicamente o mesmo que dixo vostede, que está parado, paralizado e que está esgotado, non? Bueno, ali, evidentemente, a linguaxe foi máis forte, máis grosa, e eu agradezolle que vostede non dixera nada de morto. Dixo que aquel orzamento era ideolóxico e radical nas súas propostas, o orzamento do ano 2016. Decía que a economía galega crecía menos que a española, as cifras que estamos a coñecer non din iso, e mesmo acusounos de facer trampas nos orzamentos, neste mesmo debate. Dixo que falseábamos a realidade, que a baixada de impostos íbase notar en 2017 cando gobernasen as esquerdas, a baixada de impostos notouse no 2016, 40 millóns de euros menos de recadación polas rebaixas fiscais, e certamente no 2017 non están gobernando as esquerdas. Pero seguiu dicindo que non íbamos a cumprir o teito de gasto, porque era do 4,3, cando en realidade non o cumprimos. Por qué? Porque o sobrepasamos. Por qué? Porque houve máis flexibilidade no déficit e se poido aproveitar esa marxe de déficit adicional para non só executar orzamentos, senón sobre executalo. Remataba quen interviu entón pedíndonos que fixéramos algo sensato, que escostásemos a xente dai fora, e dixo, rematou dicindo, fagan algo decente e convoquen eleccións. Quería que as convocásemos, fixemos algo decente, que foi convocalas cando tocaba, escoitamos a xente dai fora, e este é o resultado. Pois, ao igual que daquela, eu creo que hoxe hai que falar de feitos. O que se decía de que o 2016 era un ano electoral, Galicia cumpriu o déficit, a diferencia do que ocurriu cos demais comunidades autónomas cando tiveron eles ano electoral. E, ademais, temos uns orzamentos realizables. Os do 2017 acaba de emitirse, hai 15 días escasos, un informe da Autoridade Fiscal Independente que avalía como prudente as previsións da Xunta nos orzamentos do 2017, non só, é dicir, estamos no mellor rango, prudentes, fronte a outras que é probable e outras as que se piden explicacións para ver como se van a executar. En definitiva, estamos hoxe en contra do que se dixo, entón, e o que se di agora, cunhas bases máis sólidas, cun crecemento do PIB no 2016 que, de acordo co INE, é igual co de España, 3,2, que, de acordo co AIREF, é 4 décimas superior ao de España, 3 España, 3,4 Galicia, que, de acordo con Funcas, é unha décima superior ao de España, 3,2, 3,1,
E, evidentemente, pois, intentar volver ao 2009 ou 2008 pareceme que está fora de todo lugar. O emprego está mellor, a ocupación creceu o ano pasado 1,65, paro disminuiu un 8,32, a taxa de paro está no 17, mentras que en España está no 20,25, por certo, en Andalucía o 31,38, foi unha das comunidades que se mencionou aquí. O paro rexistrado descendeu un 10, máis que na media española, que descendeu un 9,5 no ano 2016. E, ademais, o crecemento basease no repunte da demanda, no investimento no gasto público e nas exportacións. O saldo récord de exportacións no ano 2016 vai a superar ou vai andar no entorno dos 19.000 millóns de euros e Galicia lidera xunto co País Vasco primeira, Galicia terceira comunidade autónoma con mellor saldo exportador, o cal implica que estamos gañando competitividade. E o bon comportamento dos sectores eu creo que é generalizado. Basta poñer o caso do naval, do que tanto falamos tantas veces e que ten a mellor carteira de pedidos nos últimos 5 anos. En definitiva, señorías, estes orzamentos reflicten o fin da recesión, que o crecemento é razoablemente san, que temos unha expansión prudente do gasto público sin incurrir en déficit e seguindo cumprindo cos compromisos que ten Galicia co resto das comunidades autónomas co Estado, coa Unión Europea, e con prioridades orzamentarias claras. O investimento crece por riba do gasto corrente e o compromiso social está fora de toda dúda. Se nos di que ao rexeitar as enmendas imos votar que non a unha serie de cousas boas. Eu podería invertir o argumento e decir exactamente o contrario. Cando vostedes voten que non a estes orzamentos, van a votar que non a que Galicia manteña as tasas universitarias máis baixas de toda España ou que as bolsas estean na media de toda España. Van a invertir que non a un sistema que está dando, de acordo co informe PISA, o mellor rendimento que a media de España, un 10 puntos por riba en comprensión, un 5 por riba en cálculo, mantén o tema en ciencias, é a terceira comunidade de España que ten unha nota máis alta en ciencias. É a cuarta comunidade con menor abandono escolar, a formación profesional xa ten prácticamente o mesmo número de estudantes que a universidade. Estamos nunha media na que o reparto entre estudios profesionais e universitarios é semellante á da Alemanha, das poucas comunidades autónomas que estamos nesa media, e 8 de cada 10 estudantes da formación profesional atopan emprego. Vostedes van a votar que non a estes avances. Podería decir tamén que van a votar que non a que incrementemos as intervencións cirúrxicas, que pasaron de 200.000 o ano pasado, a reducir as listas de espera, 10 días, aínda que siguen sendo moi altas, a que se incremente o número de consultas hospitalarias, máis de 5 millóns o ano pasado, 100.000 máis que no 2015, e tamén se incrementou un 3% a atención en urxencias. E, por certo, ninguén mencionou, xa que falaron todos do Álvaro Cunqueiro, ninguén se acordou de felicitar aos traballadores do Álvaro Cunqueiro, porque, como saben, se sitúa como o mellor de Galicia según o Índice de Excelencia Hospitalaria 2016, e nós queremos transmitir esa felicitación ao personal do Álvaro Cunqueiro. Cando vostedes votan que non aos nosos orzamentos, votan aos primeiros orzamentos nos que a media de persoas con dereito recoñecido sen prestación está por vez primeira máis baixa que no conxunto de España. Galicia 27,12, España 29,33. Pensen que no ano 2009, cando chegamos ao goberno, a ratio de atención era o 36% e agora é do 72,8% con fondos autonómicos. Esa é a diferencia. Estamos atendendo, en vez de 14.000, a 49.000 largos usuarios do sistema da dependencia. Insisto, pagando a comunidade autónoma o 72%, porque dos 14.000 pagaba a comunidade autónoma o 36%. A risga sigue a aumentar, as pensións non contributivas mantéñense, unha das únicas 3 comunidades autónomas que as ten, as prazas de gardería ou escolas de gardería están por primeira vez as prazas públicas por riba da media que recomenda a Unión Europea. Residencias de maiores teñense incrementado un 22%, os centros de día en 141%, e vostedes van a votar que non a seguir incrementando estas cifras. Somos a cuarta comunidade autónoma con menos desafiuzamentos e, por certo, neste orzamento se incrementa un 30% as partidas contra a violencia de xénero, como consecuencia do acordo que chegamos na pasada legislatura. Incrementanse un 30%. Por tanto, os acordos son bons, sobre todo en materias como esta, e certamente nós, desde o Goberno, cumprimos incrementando as partidas asociadas a esa reforma legal. En resumen,
eu creo que a Comunidade Autónoma de Galicia aínda padece as consecuencias da peor recesión que nunca tivo, pero está en mellor situación que as demais comunidades autónomas para superar os efectos que a crise deixou entre nós. Entre outras cousas, porque o gasto en servicios públicos en Galicia é superior á media por habitante de España, 2.715 euros versus 2.693. É dicir, moito máis que a media e moito máis que o modelo que sempre se propón desde a izquierda, que a Comunidade Autónoma de Andalucía, 2.715 Galicia, 2.475 en Andalucía. Non é de extrañar que os informes, por exemplo, o de EAPN España, é dicir, European Poverty Network, pois diga que a taxa de risco de pobreza ou exclusión social en Galicia é unha das 3 comunidades autónomas que baixou no peor da crise, ou que diga que os niveles de pobreza por comunidades autónomas en Galicia están en pobreza. Desgraciadamente, seguiremos traballando para que desaparezan e disminúan o 13,9, cando a media de España é o 14,3, en pobreza severa o 3,3 en Galicia, o 6,1 de media no conxunto español. Polo tanto, creo que algo terá que ver o gasto público autonómico nestas cifras. Evidentemente, se non coincidimos na diagnose, é difícil aceptar as enmendas e non as aceptamos por 2 motivos esenciais. Uns de fondo de filosofía económica, sobre os que quero pasar brevemente, e outros de forma máis específicos. Filosofía. Pese a que, certamente, por vez primeira nestes orzamentos non cargan o bombo co endebedamento da Xunta e únicamente hai unha proposta de incrementalo para aproveitar o incremento con relación ao momento no que se presentaron do límite de déficit que se pactou en Madrid para todas as comunidades autónomas, pese a ese cambio, siguen con 2 cuestións. A primeira é o gasto. Siguen dubidando de que algunhas das políticas que estamos a facer de gasto teñan capacidade redistributiva. Eu creo que isto, como dixo o portavoz socialista, que lle agradezo a súa intervención, é algo que hai que asimilar para entender, porque algunhas das cuestións que vostedes critican permanentemente, cando se introduce algún tipo, como nos comedores escolares ou como noutros aspectos, algunha forma de copago por parte de quen máis ten para poder axudar máis a quen máis o necesita. Isto é unha cuestión, evidentemente, de filosofía na que non estamos de acordo. E a segunda é que non creemos que sexa un momento, neste momento en que a economía galega empeza a recuperarse, para un incremento xeneralizado da presión fiscal. Porque, en total, vostedes o que nos piden é que se suba o IRPF e o patrimonio, o PSOE o concreta, aínda que o sobrevalora, pero, ademais, nos piden que introduzcamos unha subida do ingreso de sucesións de 30 millóns de euros, que non sabemos como se podería concretar, no de transmisións patrimoniais de 17 millóns, un imposto de superficies comerciais que non se define, un imposto de impacto visual das liñas telefónicas que tampouco se define, 20 millóns, un imposto sobre verquidos de auga que tampouco definen, 5 millóns, un imposto sobre bolsas de plástico que non definen, 1 millón, un imposto sobre emisións de óxido nitroso por la aviación comercial que tampouco definen, outro millón, gravámenes sobre protección civil, que tampouco definen, por 3 millóns, é unha loita contra a fraude de máis de 20 millóns. Por tanto, isto é inconcreto e, ademais, acaba trasladándose aos consumidores. A Marea só concreta IRPF, patrimonio e auga embalsada, un 46% da súa previsión de ingresos sobrevalorada, como debatimos na comisión, pero, ademais, queren poñer un imposto de grandes superficies que non definen, recuperar 1,5 millón de euros de imposto de vivendas baleiras que non definen, medio millón no imposto sobre bebidas azucaradas que non definen, ademais que vai a ser estatal e, polo tanto, as comunidades autónomas non van a poder regular, ao igual que ocorre cos depósitos, o imposto sobre os depósitos nas entidades de crédito, reducen 80 millóns sin especificar os beneficios fiscais e só se contentan con 12 millóns na loita contra a fraude. É difícil apoiar uns orzamentos de gasto que se basean en ingresos que nin vostedes mesmos chegan a definir técnicamente como se configurarían estes impostos. Non compartimos a filosofía económica subxacente, non é o momento de alterar o patrón de consumo que está contribuindo á recuperación económica de Galicia. Estes impostos, na súa inmensa maioría, se trasladarían ou ben á capacidade de consumo das familias ou ben á capacidade de aforro, evidentemente perxudicarían o crecemento e, polo tanto, nós non imos a apoiar enmendas que se basean, no fondo, nunha suba fiscal xeneralizada. Pero hai tamén motivos específicos. Din non aceptamos ningunha soa enmenda. Eu comprendo, permítanme
que me poña neste plan, que a verdade, a mí non me gustaría verme na súa situación. É moi complicado vir aquí con enmendas a estados de gastos, intentar dar unha mensaxe política que eu entendo que queren dar, e o problema é ter que xustificala nesas enmendas aos estados de gasto. Se falou da arrogancia, eu lonxe xa me gustaría a min poder ter aceptado moitas enmendas para darlle continuidade ao clima de diálogo que creo que noutros ámbitos estamos a ter. Pero, sin arrogancia alguna, permítanme que lles diga algunha cuestión. En primeiro lugar, que é certo que pactar os orzamentos dun ano é difícil. E se teñen algunha dúbida no PSOE, pregunten a Abel Caballero, que non aceptou ningunha enmenda. E no Bloque, ao alcalde de Pontevedra, que tampouco aceptou ningunha enmenda. Ou unha diputación que gobernan conxuntamente, onde non aceptaron ningunha enmenda. Se é difícil pactar, pregunten na Coruña, que incluso sendo obrigatorio pactar, non son capaces de pactar nin ceder para que se aproben os orzamentos. Por tanto, eu creo que non vou falar demasiado de pactos. Se dixo que a Xunta non quere pactar. Señora Pontón, eu creo que estamos vostede máis eu moi contentos de que o encontro entre o presidente da Xunta e o alcalde de Pontevedra fose tan ben. Foi esta semana. E as palabras do alcalde de Pontevedra, que os dous respectamos moito, me remito. Un acordo, polo tanto, capacidade de diálogo. Que ocorre coas enmendas? Por clasificalas en 4 puntos, en 4 bloques, hai unhas primeiras enmendas que vostedes presentan e nós non podemos aceptar, que se trata de sacar cartos de gasto corriente que non é verosímil. Por exemplo, o BNG deixa a cero na súa enmenda 20 o personal eventual da Consellería de Facenda. O señor alcalde da Coruña dixo hai pouco, literalmente, nos hemos pasado de frenada, se arrepienta de haber recortado tanto en coches e asesores. Home, unha cousa é recortar, como fixemos nós, e diminuir o gasto notablemente en asesores, outra cousa é deixar ao conselleiro, por moi bon que é, sin ningún tipo de asesor, sin ninguén que lle axude siquera a atención de coller o teléfono. Na emenda 70 do BNG deixan sin comunicacións telefónicas a Consellería de Economía. Dificilmente vai a poder seguir o suministro eléctrico a Consellería de Economía se deixan a cero a partida telefónica. O PSDG suprime na súa totalidade, nas súas emendas 64 e 67, unha partida de 1,2 millóns de euros para material de oficina informática dos xulgados de Galicia. E a Marea elimina na súa emenda 17 o mantemento da residencia do Montepío. Esa que na campaña se dixo que era un servicio público que se pensaba utilizar no caso de chegar á presidencia. Claro que tamén, ás veces, non se sabe moi ben o que se suprime e o BNG retira na súa emenda os cartos que financian aos 300 pequenos centros dependentes da Secretaría Xeral de Medios que dan a cobertura de TDT ao medio rural galego. Debe ser que hai que incrementar a audiencia da Televisión de Galicia suprimindo repetidores do rural galego. Hai un segundo tipo de enmendas que eliminan os ingresos dos entes das axencias, pero sin eliminar os gastos das axencias. É dicir, o que fan é quitar os cartos da transferencia que fai a Consellería á Axencia, pero non diminúen os gastos das axencias. Por qué? Porque eses nomes, eses proxectos que se financian, teñen nomes e apelidos. Así ocorre, por exemplo, coas enmendas 3 a 5 do Partido Socialista de Galicia e na 21 da Marea con Antega, a que retiran de entre 2 e 5 millóns de euros sin decir claro que proxectos deixarían de facer, ou na 40 do Bloque, que detrae 50 millóns das transferencias á Axencia de Infraestructuras sin especificar que obra das que ten previstas a Axencia de Infraestructuras pensan deixar de executar. E máis paradoxal incluso é o que fan co Cistec, do que a Marea, na súa emenda 28, detrae 1 millón de euros para destinalo a un plan contra a loita da fraude fiscal, cando ese millón de euros o Cistec o que fai é elaborar as aplicacións informáticas necesarias para desenvolver a loita contra a fraude fiscal. Ben, como comprenderán, non podemos aprobar estas enmendas. Hai un tercer mecanismo, que é decir que se van a facer cousas sin explicar que vai a pasar coa xente que queda basicamente tirada, entendo eu. Por exemplo, vostedes, enmendas 120 a 141 e 297 a 304 do Bloque e 60 a 72 da Marea, Bloque e Marea, retiran o financiamento aos centros educativos concertados
E con eses cartos fan obras en centros educativos públicos, museos, proxectos de normalización lingüística, pero en ningún se di que vai a pasar cos 79.859 alumnos que están matriculados na escola concertada. En infantil primaria é iso. Que facemos cos rapaces? Poderían, alo menos, decir que as enmendas en coherencia se destinan para poder acollelos na educación pública, pero non. O único que se fai é deixalos colgados. E o mesmo cos concertos sanitarios. Todas as enmendas sanitarias do bloque da Marea, 77, 82 e todas as do bloque, o bloque participaba no goberno que incrementou un 45% os concertos sanitarios. Pero, bueno, dando por boa iso que hai que retirar, se retiramos os fondos aos concertos sanitarios, non se poden adicar a rescatar o Hospital de Vigo, nin a programas de drogodependencias, a non ser que os pacientes que actualmente van aos hospitais concertados non teñan asistencia sanitaria. Cuarto e último mecanismo, que para nós tamén é preocupante, deixar de cumprir os compromisos adquiridos. É dicir, sacan gasto que está nos orzamentos para financiar compromisos de gasto do pasado. Por exemplo, o PSDG nos suas emendas 36 a 57, todo tipo de plans de igualdade e mellora nos xulgados se financian con cartos que neste momento, a través da Sociedade Pública de Investimentos, están pagando aprazadamente os edificios judiciais de Santiago e de Ourense. Nas súas emendas 166 a 197 e a Marea nas súas emendas 56 a 63 queren anunciar novas obras viarias e fanno con cargo a retirar cartos da partida que está a pagar as anualidades das que se iniciaron nos tempos do goberno bipartito. E así ocurre tamén coa Dar de Santiago. Sacan transferencias a Augas de Galicia que están destinadas a Dar de Santiago para financiar a mellora de Dar de Santiago. PSDG nas emendas 104 e 165 e Marea emendas 52-55 o que fan é financiar gastos suprimindo as concesións das autovías libres de peaxe. E o PSDG nas enmendas 394 e 416, cando retira 6,5 millóns de euros que pagan a finalización das obras dos centros de saúde xa iniciadas e comprometidas, non explican que se vai a facer con esas obras, sino que din que se van a facer outros centros de saúde. En realidade, vostedes comprometen incluso 65 centros sociais e dedicanlles 10,8 millóns de euros, cando a realidade é que costarían máis de 100 millóns de euros. De que se trata? Pois un pouco como o de hoxe, e vou a facer unha mención a SADA. En SADA me informan que non hai ningún proxecto que financiar, o que hai é un informe que non recolle ningún proxecto. E que, ademais, ese informe recolle unha posible obra que Augas de Galicia non acaba de ver clara desde o punto de vista medioambiental. Por lo tanto, non é un problema de que se arranxe agora esta cuestión cunha emenda, sino de que, de momento, non hai unha solución axeitada que nós, desde logo, impulsaremos para corrixir as inundacións en SADA. E dito isto, do que se trata é diso, de ir polos povos e decir que o Partido Popular votou en contra de algo e facer política con esta cuestión. Polo tanto, en suma, é difícil aceptar as enmendas. Créanme que me tería gustado moito admitir algunha, aínda que só, insisto, fose para poder decir que mantemos o clima de diálogo, pero cando as enmendas se fan para que non se aproben, cando se fan para que non sexan aceptadas porque non poden ser aceptadas, é moi difícil aceptalas. E insisto, non quero falar de temas de pactos demasiado, pero fíxense vostedes, cando comenzamos o debate orzamentario, falou naquel debate do teito de gasto o portavoz do grupo principal da oposición e ofreceunos un pacto de 750 millóns se aprobábamos o teito de gasto. Sin embargo, nas enmendas que fan os orzamentos, eles só inclúen 500 millóns de euros de gasto. É dicir, eu para pactar coa Marea teño que aprobar un teito de gasto de 750 millóns, pero eles mesmos nas súas enmendas pintando ingresos que non se van producir, metendo impostos, subindo a carga fiscal, etcétera, etcétera, non son capaces de subir na máis que 500 millóns de euros. Comprenderán que é difícil pactar. Comprenderán que é difícil pactar. Aquí está. E tamén é difícil pactar cando no pasado chegamos a acordos, e quero recordar que no peor momento da crise chegamos a un acordo co Partido Socialista para os tipos do imposto sobre o patrimonio, que é xunto co da renda onde podemos practicar de verdad a progresividade e a solidariedade.
un imposto do patrimonio que grava o capital de quen máis ten no momento da crise, home, pois semella que subilo agora rompendo o pacto ou renunciando ao pactado no momento no que estamos xa superando a crise, pois non semella tampouco moi razoable. En definitiva, señorías, eu creo que puxeron moi difícil a cuestión de pactar as emendas aos estados de gasto. E por iso non houbo máis acordos. Eu confío que isto non empañe o resto das cuestións nas que podemos chegar a acordos, pero en todo caso, nós, como dixen ao principio da miña intervención, imos a votar que sí aos orzamentos que truxo a Xunta á Cámara, porque son expansivos, son equitativos, tanto pola vía do ingreso como pola vía do gasto, son prudentes nas súas previsións e, polo tanto, cumpribles, son equilibrados, é dicir, non incurren en déficit, e están contribuindo a que, unha vez abandonada a recesión, podamos seguir crecendo e, sobre todo, redistribuindo os resultados dese crecemento para que ninguén en Galicia teña máis problemas. Moitas gracias. Gracias, señor Puig.